En pé, aí, en pé, como na misa. Gracias. Que tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Estamos unha tarde máis na televisión de Galicia cociñando, vamos, como nos gusta, coas cousas que pasen en tempo real, sen cortar nada. Aquí vai toda a caída porque somos así. E seguramente haxe xente aínda que non nos sigue nas redes sociais, cousa que, sinceramente, parecenos fatal. Por iso, aí tedes. @Voltas co Prato, seguídenos porque aí temos case todas as receitas que facemos todos os días do ano e recordade que estamos cun concurso fotográfico, gastronómico espectacular para que nos mandedes todas as receitas que estades facendo na casa. Un churrasco. Sin camisa, tamén nos vale. Querémolo todo. Vale, bueno, non, dime a directora, non, sin camisa non, vale. Sí, sin camisa. Bueno, despois sortearemos, daremos un libro á mellor fotografía da mellor receita do verán. E agora imos cociñar. Vamos recibir cun fortísimo aplauso o talento gastronómico de Galicia, recoñecido coa medalla do Voltas co Prato como mellores cociñeiros a Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. ¡Viva! ¿Cómo corre a Gacela, Como corre a Gacela, Ostras, Ti no Mundial serías das que máis kilómetros fai por partido, Seguro. Seguro, No, eu boto un sprint e cánsome. E das entradas máis agresivas serías tamén? No, non creo. Sí. Ainda me mandou antes un viaxe a min. Importante. Que me mandou un viaxe a min importante antes. Pegouche? Aí, diante da xente, está a xente... En serio? Antes de empezar o programa? Antes. Temos acuses de recibo, para dicir, atención, acordades porque temos moito. O primeiro de todos, para Dora e Isabel de Boiro, que nos ven sempre. O sea, que lles queremos mandar un bico enorme a Dora, a súa mamá Isabel, que nos ven, e un aplauso para vos. Gracias, ás dúas. Practicade as receitas, pero máis importante é que vos xuntedes para ver o programa, que é o que nos gusta a nós, e para iso estamos aquí. É o máis bonito. Que tes algo de... Eu sí. Vale. Eu teño que mandar un saúdo ao Grove. De mandar, Eu teño que mandar un saúdo ao Grove a Teresita da Vía. Que dixo... Eu sabes que traballei ali. Entón, hoxe falei con Santi, que é o seu... xenro. Vale. Eu vou dicir cuñado, non é xenro. Vale. E dixo-me, a ver se podes saludala. Entón vai un bico. Un bico para Teresita da Vía, sí, do Grove. E para todo o Grove, claro. Teresita, Moi ben. Eu teño un tamén, Outro máis. Eu teño un tamén. Eu teño un a toda a xente que veo a espetada que tivemos en Silleda. Que espetada. Escoita, que choveu, que nunca tanto choveu no mes de xullo en Silleda. Tan pronto escampou, estabas todos esperando para comer. E foi un éxito. Para comer. Un récord. Moitas gracias a todos. Un récord e venderon todo, Todo. Non lle quedou poderes aplaudir. Venderon absolutamente todo, polo tanto, Xulio Mato, parabéns pola túa espetada, grazas a todos os que nos vedes. E agora imos cociñar, atención, señores e señores, a ver que nos trae Mercedes de Oroso. Hola, boas tardes, son Mercedes de Gándara, Oroso e veño aquí para que os cociñeiros me dean unhas ideas de facer pasta rechea. Eu solo facer canelóns, favos de atún, favos de carne picada, pero quería que me enseñaran a facer outras formas máis de pasta rechea. Moitas gracias e bicos a todos. Mira, ole Mercedes de Oroso, un aplauso para ele que vai estar hoxe con nós, no Voltas co Prato, sonando, tutta la Italia. Italia non está no Mundial, desgraciadamente, unha das míticas non está no Mundial. Estás acabando o Mundial. Pois chao pescado tamén. Non, estou un pouco deprimido. Pois eu non. Estou un pouco deprimido porque... Bueno, vamos a facer as recetas. Porque a mí non me vai dar tempo, que teño moito chollo. Veña, se de Mundial. Que vas facer? Non importa. Se vai soltar unha palabrota. Sí, que vas... Por culpa túa. Que vas facer? Vou facer unha pasta super chula porque é unha pasta fría. Vale. Que curioso. Uns canelóns fríos. Que curioso. É como os vas facer se non tes forno. Non teño forno porque... Son fríos, Que parte entendiches de que eran fríos? Vale, pero como fas a pasta? Cocida. E despois enfríala. Ui, que espeso estás. Ui, que lunes, que lunes, cañatas. Ui, que espeso estás. Despois vouche ter que ler a cartilla a ti. Xa falaremos ti máis eu. Vale, e que van levar? Traigo unha receita super innovadora. Pero que van levar? Van levar atún. Ajá. Depois vamos facer un tapenade. Vamos facer unha vinagreta super chula e super rica. Moi ideal para o verán. Eso dixo a directora. Non me dixo nada. Dixo, véndeme ben a receta. Xa estou vendendo. Moi ideal. Non ideal, moi ideal. Xulio Mato. A ver se os sei decir. Conchiglioni, que son estas de aquí. Ostras. Sete sapori. Vale. Conchiglioni, sete sapori. Conchiglioni. Eu non sei de onde sacaron o nome, pero bueno. É unha pasta rechea que vamos cocer, vamos rencher con espinacas, con tomate, con ricota, con outros dous queixos, con noces, especiado, tal, non sei que. E despois vámolo gratiñar un poquinho no forno. Entón vai quedar unha gochadiña moi rica. Moi rico, Sí. Non me vale pasear hoxe porque... É igual, podelo comer frío tamén,
Sí? Sí. Pódelo comer frío? Pódelo comer frío. No, digo, non quería pasear porque é cargado. No, cargado. Que non vai é ser cargado, cargado. estás feito unha sílfide. Señoras, señores, cociñamos pasta rinchida, recheo, na volta co prato, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, vamos para lá. A ver. Toma. Marín, que toma? No, Marín, que isto... toma? Teño que dicir unha cousa, porque a semana pasada este programa fíxose moi viral nas redes, porque Begoña Vázquez casi comete o asasinato do meu membro viril. Non? Sí. Foi así. E houve xente nas Chamándose redes... castración. Castración se chama. E houve xente É unha mini castración. que lle pareceu mal que eu me queixara de que case me corta la... Ten razón, esa xente ten razón. E dixen eu. Ten razón esa xente. A maioría da xente dixo, Begoña, eso demo, jiji, pouco lle faltou, ja. Pero houve xente que lle pareceu mal que dixo, en plan, é que sempre cañotas, eu, home. Ten razón, Por xente, favor. claro, home. Eso chamase piel fina. Sí. A ver, non che Como pasa a- nada, home. Dixen eu, a ver, se non me podo queixar eu, claro, a xente da casa, que A se ver. queixe de que eu me queixe, que cho faga a ti? Que cho Non che- faga a ti? non che pasa nada, Que che home. pasa o coitelo así, ziu, que escoites o son ao lado do teu aparato reproductor. E logo tes orellas aí tamén. Claro, pois sí, Ah. escoito todo. Paco querías. No, é que... Tú atende a receta e déxete de queixar. Veña, como vai a receita, Begoña? Xa me queixei, xa está. Veña. Mira, estou cocendo pasta. É unha pasta fresca. Vale. Que encontramos no lineal de cualquier supermercado. É simplemente caer na auga quente e sacámola para un pañito, vale? Por que as coces unha a unha? Porque é rápido. Cozo a unha porque se fora máis pequena, cocía de varias. Sabes, desta que ven seca... que son moi grandes. Baráxala Vale. así como se foran unhas cartas. Así. Pero neste caso estou non facendo así porque isto nada, isto solamente cair na auga e xa se cociña. O sea, é humedecela un pouco, non entón escaldala. vamos facer os canelóns así encima. E o que llevo agora a botar é un pouquiño de aceite de nada para pegar unha encima da outra, vale? Así. Mira. Mentre lle bota aceite, a xente da casa que nos chame ao 881-365536, teléfono da Voltas co Prato, como sempre podedes chamar, falar con nós, falar con Rocío Barrio e despois entrar aquí a concursar no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Recordade, como sempre, que temos ese concurso fotográfico gastronómico, vale? Para poder levar o libro de agasallo do Voltas co Prato é 50 euros, Ah, vale, está É metiendo... unha receita escrita a man de cañotas. Está dicindo a directora que lle recorda a xente que non necesitamos o vosso DNI, vale? Nin a dirección, nin tal. Nin o número de conta, nin nada. Con que nos digades só o nome e o lugar, xa está, o teléfono, tal, xa está. Non fai falta que nos digades nin o número de conta. Aínda que se queredes deixar o número de conta tampouco... Que non che fai falta o número de conta deles, é o teu, ten que mandar o teu para que che manden un xiro. Madre mía, que pouco sabes como funciona un banco. De verdade. Madre mía. Increíble. Aí vai, mira, mollámoslo un chisquiño de aceite para que non se nos pegue, así. Vale. Así, un pouquiño. Aí. E vamos cocendo así a pasta do canelón. Vale pegando todo o madero. Sí, porque, a ver, porque non teño moitos, non teño... Sitio. Home, faríame falta unha sábana. Tú ves pinta isto de cociña grande. Deixamos... Cantas vas cocer? Eu que sei, 8 ou 9. Vale. Pois veña, marchamos, deixamos aí. Amigos, eu non son de impares. Cocendo, vamos con Xulia Mato, o home da espetada de Silleda, Bueno, non era o solo, Estábamos... Que ben un listo. Estábamos moitos. Mira, vouche contar o que Que ben tiña. un listo, que tens aquí? Mira, vouche contar o que tiña aquí. Mira, Oh, claro. Mira. Era o alliño. Oh. mira, era o viño e as espinacas. Espinacas. Tiña aquí que fixen? Un poquinho de aceite, un par de dentes de allos picadiños e botámoslle a espinaca crúa. De aquí pa aí. Vale. Vale, e tan pronto empeza a chicar, tal, botámoslle un chorrete de auga, tapamos, en 5 minutiños vamos a ter. Vale, faise moi rápido. Vamos a escurrir e vamos a picar. E merma Vale. moito. E merma moito, sí, porque estaba esa cunca chea e mira o que quedou. Pero vamos a deixar. Aquí teño auga fervendo con salsa. Entón vamos botaros con chiglioni. Vale, uns 200 gramos de conchiglione, vale? Ole. Vamos a botar aí. Estes teñen que cocer 9 minutos, pero vamos a deixar 8 só, vale? Para que vayan un poquinho ao dente. Que alguén me avise, Gloria, por favor. Ti acordaste que, creo que foi o venres, tivemos unha dúbida existencial, ti máis eu, sobre como se chamaban... 8 minutos, Gloria, que me preguntou canto. Claro, tivemos unha dúbida existencial sobre como se chamaban as bebidas do Amorodo. Ah, sí, é verdad, como se chamaban? Vale, pois Jesús, que foi o mesmo que nos dixo o do pedúnculo, Pero ten que vir Jesús, do tomate, dixo que se chamaban aquenios. Veña, Jesús ou sabe moito Ou inventa. Ou é un cuñado, Ou inventa, pero pedúnculo sí que é verdade. Sí, pero pedúnculo é verdade, é certo. E outro como dixeche?
aquenios. Aquenios. E sei que nos contestou tamén Elena, no noso Instagram Sí. tamén, que di que son queninos. Aquenios ou queninos? Sí, aqueninos, perdón, aquenios ou aqueninos. Como os montes. Os aqueninos. Vale, xa está. Moitas grazas por resolvernos as dúbidas. Tenemos que comprobar se é certo, pero No, seguro que sí. en primeira instancia fiámonos da xente. Seguro que sí. Mira en que quedou, Fiámonos da xente. Mira en que quedou. En nada. No, non vamos comprobar nada, quedámonos con os aqueninos. Aqueninos, Xa está. gustoulle. Mira, apretamos un poquinho para que escurra e vamos a deixar que tempere un pouco para poder meter a man. Vale, porque Entón, mira, aquí temos ricota, Vale. noces que vamos picar. Entón, con isto vamos a facer o recheo para eses conchiglioni. Conchiglione. Que ti mirando para aquí entendes por que se chaman conchiglione, porque teñen forma de concha. Moi ben, moi ben. Sí. A mí o que me mola é que parece como o nome de alguén da mafia, verdad? Sí, sí, sí. Conchiglione. Os conchiglioni que é a man dereita do padrino, Sí, sempre. en plan, un consiglieri, un Con conchiglione. sempre ten que haber un. Gusta. Mira, botamos aquí. Na ricota. Noces na ricota. Vamos a meter aquí tamén queixo afumado. Na mesma ricota. Na mesma ricota, mira, vamos a ir por orde. Aquí teño pementa, vamos a botar pementa bien, vale? Joder. Un poquinho de sal tamén, que vamos a meter. Vale, e agora Como o vai queixo estar? afumado, como iso. Isto vai estar buenísimo. Como vai estar iso? Vamos a botar. Isto sírvenos calquera queixo afumado, Se é galego, mellor. Moi ben. Voy a quitar a tona. Estilo, clase, elegante, Xulio Mato. Vamos de pedir a nosa convidada que veña a ver que lle parecen as receitas que fan hoxe. Xulia, Begoña, así que recibimos cun fortísimo aplauso a Mercedes Doroso. Hola, Mercedes. Que tal, como está? ¿Cuánto tiempo? Canto tempo, ¿Qué tal? Verdad, pasan os días e aquí seguimos, É como mozos Como ainda. mozos ainda, estamos... ¿Qué tal, estamos de Xulio? maravilla. Moi ben, a ti? Sabes? Bueno, Benvida. Mercedes, hoxe, claro, paceo ao millor é un pouco de máis. Xa estamos. Que Pero, no. se a ti che gusta, nós a tope. Eu estou moi a tope, Pois eu tamén. Temos aí, ademais, no fondo de pantalla, non sei se te biches, pasta máis recheo, vexo o ceo. Ajá. Biches que ben sais. Ai, pillaste-me guapa e todo, Home, é logo, porque és guapo. Tamén. O que é guapo, a que é guapa hai que poñela guapa, é así. Claro, claro. Jules, veña, contalle como vai ser a tua pasta renchida. Bueno, mira, eu vouche poñer estes conchiglione, vale, que xa os temos aí cocendo. Sí. Vámonos cocer 8 minutiños só para que estea un poquinho dente. Despois teño aquí un recheo que é ricota, noces, sal, pementa, Sí. un poquinho de queixo de queixo San Simón. Ajá. Vamos a picar estas pouquiñas Espinacas. espinacas que temos aquí e tomate seco. Jope. Chámase sete sapori, eu non sei, non os contei, pero... Pero en debe ser teoría por- deberían ser 7, Debe non? ser 7, vale? Entón, isto vámoslo rencher, vamos a facer unha salsiña cos restos do queixo que Do teñamos queixo, por aí. E vámoslo meter no forno a gratiñar. Ajá. Vale, ou polo menos gratinar non van gratinar, xa vos lo digo porque non vai dar tempo, Mira. porque nos funda un pouquiño. 2 queixos, noces... No, 3 queixos. Arzúa curado, Tres, San sí. Simón Vale. e ricota. Sí. Entonces, Tres. tomate, 4, espinaca... 5, Este é 6, moi- 7. tres queixos. Sí, sí. Están os 7, xa por aí. Salen os sete, Pois xa sí, está, sí, están os salen os sete. sete. Sí, sí. Entón, mira, Sí, para non señor. manchar Sí, a tábua, señor. o que vamos a facer é aquí, no mesmo colador, facemos uns cortiños así, para picar un poquinho a espinaca, Ajá. e xa vai para aí. Buah, así que menguan, quedaron en nada, Quedaron en Sí. nada, pero bueno, Quedaron en nada. Sí. As espinacas é unha cousa... Sí. unha cousa Aunque che parece loca que ao isto, principio que é moito... Sí, que pero arrumba nada. moito, pero Sí, despois pero nada. nada, Sí, pero queda mira que encenado. colle xa o Sí. recheo, É unha pregunta, despois como vas... O sea, valos encher, pero claro... Con a collar. Sí, pero énchelos para que decir... xa os pos directamente no prato, non? Porque senón... Claro, se os peñemos directamente na Vale, fonte, eso. vale, para pasar polo forno ademais. efectivamente. Pois senón digo eu que se lles dar voltas aí vai todo, claro. No, claro, que ahora temos que sacalos con moito tino para que Claro, non nos rompan. claro. Vamos a sacar para unha fuente máis grande da que vayamos a utilizar, ves? Esta que vamos a usar para que estén estiradiños, Claro, botamos un poquinho de porque- aceite para que non se peguen e vamos metendo a man pouco a pouco. Claro. Tes un traballo aí, Sí, teño moito chollo, Tes teño un moita traballo. plancha. Bueno, pois deixamos a Xulio Mato, non sei se che parece. Sí, de momento... Ben. Bueno, xa me la bajando a coller a cuchara e probar. Verdad? Verdad. Isto, ao mellor un tal un pan, Así, incluso, oh, verdad? claro, que me está entrando unha Queres fame probar? cañota. Queredes probar? Eu non que proba ela. Non me dees. Prova, a ver A que che ver. parece a Prova, mestura. espera, che collo unha noz. A ver que che parece a mestura, E daí falta o tomate Atención. seco. E daí falta o tomate seco. Primeiro a ver que che momento. Mini punto, Dixo mini ela. punto. A ver que che dá a probar, Begoña. Veña, vamos con ela. Hola, A ver, Begoña, Begoña. ¿qué tal? Que tal? Hola. Non tiro nada. Mira, A miga chapa caeme sempre. Que bella chapa.
Cuéntame. Pois eu a probar che podo dar moito. Ou che dou con patata cocida, un pouco de zanahoria, un tomate pelado, aquel atún. Probaremos despois as acabas. Pois tens que catar despois. Non ten nada, non para ofrecer. O meu é menor gasto, é máis fresco, porque estamos no grao. Solo cociña, nada de forno. No. Mira, vouche facer unha ensaladiña, pero unha ensaladiña que vai dentro dunhos canelóns. Ajá. Nesta pasta fresca que encontras en cualquier lado agora, sabes? O que vou facer é unhos canelóns, vaise pegar. Pero non lle botacho o aceite? Botei o aceite, sí. Ala, aí vai a pasta. Está. Quen che dera a ti que se pegara completamente? No, a ver, tampouco che quero tan mal, Ainda que despois do outro día... Que lle fixeches? Non lle fixen nada. Bueno, de casualidade. Porque, como diría... Se queixado todo, No, como diría miña avó, porque Dios non o quixo. Porque se non, se o quere Dios... No, se quixera capábate rapidamente, Fago che traca atrás, fuera, Ou que pensas? Bueno, vouche facer un tapenade, vale, que é unha salsiña que se fai en Francia, que é a base de alcaparra. A min a alcaparra non é unha cousa que me guste moitísimo. Pero vale a esta botar. salsa, dalle un saborciño. Entón vamos a botar un pouquiño. Un pouco de allo, un pouco de alfábega e unha anchoa. Que rico. Vale. E depois, co que vamos a rellenar vai ser cun atún, vamos a facer unha maionesa caseira e vamos a facer cunhas pataquiñas, un atún e unha ceboleta, con esa maionesa. E depois vamos a rematar cunha vinagreta, cun pouquiño de tomate, aceite, e por nada, cogombros, Sí. así moi fresquiña, así pa o brao. E isto que dixeches que era? Para facer un tapenade. No, pero que dixeches que Isto é era? aceituna negra. Ah, vale. Isto é aceituna negra que Non vou sei, a pasar todo ao morteiro. Xa Por con iso vai, isto... porque é que vai todo, claro, vai todo en frío desde Vai ya. todo en frío, sí, sí. Desde xa mesmo. O ser Sí, ensalada, está moi guai. Moi ben, Está moi guai porque é así moi fresquiña ahora po verán. Vamos botar así unhas alcaparriñas, pouquiña cousa, así xa chega. Non llevo, está a alcaparra máis o loureiro para Begoña. No, a alcaparra a min gusta así un pouco, pero Sí. a veces hai xente que abusa. Si tiveras que escoller alcaparra ou loureiro, que escollerías? Alcaparra. Eso teño moi claro. Sí, eu case Pero tamén. eu non estou en contra de que a xente use loureiro, No, bueno, Se é que- queres, a ver, é que- tú compras langostinos. No. E gusta o loureiro, fai o que che dé a gana. Se os Claro. queres fastidiar, fastidios. Ti, Eu, cada un cos seus. Vou dicir unha cousa, Begoña, se fose No. Sí, é se verdad. fose presidente de algún país, O faría ditadora. campos de concentración de O xente que ditadora, utiliza o loureiro. ditadora. No, non. A ditadora Begoña construe campos de concentración para segregar a xente que utiliza o loureiro. Mira que sodes, mira dos compañeiros. Se vos gusta o loureiro, te ditino, como esta muller chega ao poder, eu vos lo deixo. Mira que sodes, ai, Dios mío, menuda fama me poñedes. Bueno, Non é verdad. Mercedes, o de Bego, que tal? Ben tamén, de momento, a ver. Depende, que as cousas que leva xa me gusta tamén. Pois xa sabes como vai o conto. Cal dos dous? Os dous. Vale. Cal dos dous os dous, pois... Os A dous. zona de pensar. Dale, vou Un pensar. aplauso para Mercedes, que está con nós no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Ben Doroso. Bueno, que opinamos os galegos dos recheos? En xeral, eu creo que nos gusta, non? Eu que sei, o recheo, a pasta rechea, como a que facemos hoxe, e demais. Nestes últimos anos fomos animándonos a probalas, pero non podemos dicir que sexa un prato nacional, como no Uruguai ou na Argentina. E como empezou todo? Pois obviamente foi cousa dos italianos, que alá polo medievo precisaban pratos máis sustanciosos, e iso levou a que inventasen os fermosísimos ravioli ou os tortellini propios da Emilia-Romagna, en cada rexión os seus. Hai outros menos coñecidos, como os panzotti, que teñen panza, ou os agnolotti, que son cadrados. Os nomes son preciosos, e o seu sabor, aínda máis. Cal é a nosa recomendación, que fagades as nosas receitas ou as vosas, calquera día mellora cunha destas pastas. Contádenos, como sempre, en @voltascoprato, porque aí temos absolutamente todo. É máis que vai a ver, así que, por favor, seguídenos, dádenos amor, participade no noso concurso fotográfico gastronómico e agora acompañádeme a visitar a Xulio Mato. ¿Quieres mi concha? Home, queres mi concha con Ciglioni. Con Ciglioni. Sí, quieres mi concha ya, no lo puedes negar. Quieres mostaza ya. Moito bailei este fin de semana, Sí, Quieres mi bailaches moito. Moito. Eu son bailarín, O sea, bailes e non bailes aquí. Porque aquí non me gusta moito o repertorio que bailas. Non, non é polo repertorio. No, porque teño problemas de cadera. É porque no fin de semana... Claro, tomas un jaliguai, entón, claro, Eu non bailas, quería decir, pero Bailas de outra eso, maneira. unha onda tomas inteira. bailas de outra maneira. Sí, sí. Bueno, mira, xa teño Así que é aquí... bailarín, así que é bailarín. Sí, son bailarín, son. Ten unhas pernas aí máis así que se moven. Sí. Teño unha cadera prodigiosa. Claro, un pouco así de un lado.
Verdad? Un xogo Poderías de- vir ao Bailamos. Sí. Estou esperando que me chamen. Ostras, oxalá que fagades parella ti e Begoña. Buah, imaginaste. No Bailamos. Había dar gusto. Ganar non gañaremos, pero vamos rir. Un espectáculo. Sí, menudo, o espectáculo iba a ser. Espectáculo iba a Más que ser. espectáculo. Bueno, Jules. Bueno, mira, con restos do queixo xa As temos aquí... codias. Mira, botei as codias, botei un pouco de queixo arzúa curado. Canto tempo levamos? Porque a mí os 8 minutos están me rendendo moito, eh? Dixo o director que ainda non levas ni interés. Xa están. Pasaron os 8 minutos, directora. Pasaron, ves? Xa me parecía a min. Xa me parecía a min. O sea, deixou-te abandonado. Xustos, dixo, xustos. A túa sorte. Que sorte, foron 9, ves? Xa nos pasamos de punto. Sí, sí, ala. Bueno, mira, témolas aí xa. Agora que vamos a facer é intentámolas sacar o máis estiradiñas posibles e vamos a botar un chorrete de aceite de oliva, vale? Para que non se peguen entre elas. Esta hai que sacarlas con cuidado para que non nos rompan. Mira, que están todas enteiriñas. Prohibido culpar a nosa directora Prohibido, da túa probable derrota, Non se me ocurre que despois... Queres que apague aquí? Xa está, aí podemos apagar. Mira, entón agora vimos para aquí, botámoslle así un fiño de aceite por todo. E má, como estaba fervendo iso, eh? Sí, sí, pois xa verás cando lle botemos la man a isto, que risa. Ah, pero non lle bote la má agora. Sí, hai que botar. Home, é como fago, esperamos a que enfríe. Mira, isto xa o temos. Home. Espesiño, vale? Pero ti estás seguro de que... Mira, ahora que vamos a facer? Voume mover un pouco aquí, eh? Blum. Blum. Joder, que ben te moves, Blum. tío. Moviches de dentro do plano, eh? É moita cousa, Aí eh? está. Mira, temos a nosa cama, vale? A nosa cremiña. Estirámoslo todo ben. Ves que ten aí todos os trociños de queixo, eh? Podemos dar un plano ahora da cara de Xulio cando empeza a encher a queimarse os dedos aquí, por favor. Non queima xa. Non, xa non queima? No. Ai, que pena. Ten chedera, eh? Mira, entón agora con tino o que facemos é vamos renchendo así. E vámoslo colocando. Que chulo vai estar eso, de sabor, Con isto eh? está de maravilla. O que pasa é que Valle estou regar- vendo que son moi pequeniños para toda a fuente que teño. A ver se Vai me regar atento. por riba queixo, Despois vamos a regar un poquinho queixo, que vamos a ben. botar unhas especias que teño aí. Que ben. Moi rico, Como sabes, Moi rico. Moi rico. Isto Como podémoslo comer frío ou quente, eh? Sí. Son dúas opcións como... Son dúas opcións, como traballar ou non. Sí, tamén. Son dúas opcións. Entón vamos lle dando, ves? Xulio, Matito... Pois moita orquesta houve, moita orquesta houve o fin de semana, eh? Tu vedes moita orquesta? Sí, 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 ademais, na miña casa fai cañón o son. Escoitas ben. E dormín cos cantantes todos, cos DJ todos, dormiron todos na Pero miña... dormiches como... Porque... sabes que iso depende un pouco, creo que depende dos graves. Se os graves son moi graves e che retumban na casa... Sabes que tal. depende de se tes calor ou non. Se tes calor, abre a ventana, entón está a orquesta na habitación. Claro. Claro. Se non tes calor, cerras... Bueno, despois non te podes queixar por poñer a cota. No, Tes a orquestra dentro. No, eu non me queixo nunca pola cota. Vale. A cota hai que pagala, a cota hai que pagala, senón non hai Eso é certo, que vamos pasar en próximas datas por Santa María, eh? Deixamos a Xulio Veña, Mato aquí a ver se me renchendo. da- a ver se me dá tempo. Vamos con Begoña, veña. Canelones pa' comer, Canelones pa comer. canelones pa' comer, con queso y Hoxe hai unha cousa pa ti. Hai unha cousa pa ti, vale? Elo, un regalo. Hai un regalo pa ti. No, Estate atenta, a ver se podes ver ves a pantalla aí abaixo. sí. Hoxe... Bueno, leer, para leer, Espera, no. no, ponte Ah, aí, non ponte teño que aí. ler. Ti mira pa aí, vale? Pa aquí, Hoxe... pa aí. Sí, xa está, leo. Va, Miro ti para ali. estás mirando pa aí, non? Vale. Hoxe, Begoña, trouxémosche o teu archienemigo. O sea, creamos o teu enemigo número 1. Por favor, que entre o vaso batedor. Mira. Arre, carallo. Era que nos faltaba. Aí está, mira o teu amigo, eh? Que tens que dicir do vaso batedor? Xa, non sei se o vin aí atrás. Como que o biches? Ainda anda aí. Ah, o vello, outro. O vello, si está aí. Home, novo non hai. Eu novo aí non vi ningún. Pois temos esta hora para ti. Cando te pelees con algo, vamos te poñer, vale? Perfecto, pareceme moi ben. Perfecto. Ahora, ahora nunha temporada xa verás como non me pasa Si, nada. ahora que pasamos o traballo de facelo. Non vas pelear. De verdade, é que Ou moi sí, ben. Veña, sí. como imos? Picate 6 tomates. Estás picando Tomate, estou picando, sí, mira. Cogombrín. Teño aquí isto, vamos a facer unha vinagreta aquí a este tomatiño. Vale, temos o cogombriño aquí. Vamos a engadir xa un poquinho Esa tapenade, non? Sí, isto pódese comprar, pero mira, é moi sinxelo facer. Sabes, facémolo con eso, cunha anchoa, un pouquiño de aceituna, super fácil. Agora vamos a botar o cogombriño así, picadiño.
E queimale aquí, esos... Este igual me interesa a min para ceia porque é máis fresco, verdad? Que os Home, de claro, nada que ver. Moito máis fresco. Fresquísimo, Fresquísimo. No, este en quente non se pode facer. Entón, pode levar un pouco. Podes levar, sí. Vale. Hoxe douche, como por meu agravio capador, agora... Hasta o recoñece ela, Deixoche... Hasta o recoñece ela. Vamos alá, un pouquiño de perixel e maionesa para facer o canelón, que me falta maionesa por facer, vale? Que me está dicindo a directora. Faime un canelón, non podo facer un canelón, teño que facer a maionesa aínda. Aí vou. Unha maionesa normal, vai ser. Pouco tempo queda para facela, tracatrá. Vamos, apura. Vamos, ora saca o batedor de aí abaixo. Aceite. 200 de aceite, un ovo. Un pouquiño. Ponlo aí, Trae pa cá. Puñe de llora. E agora... Enterrámoslo abaixo e levantámoslo así un pouquiño para que nos vaya collendo o aceite. Sodemo. Moi bo, Ai. O teu novo mellor amigo, Aí vai. Xa non sei Voulle como dicir facer. ao Artai, Agora sí. voulle dicir ao Artai que polo teu aniversario che regalo un vaso batedor así, No, eu teño un vaso batedor. pero que funcione. No, eu teño un vaso batedor que funciona. Nun escarallao. Vamos alá, mira. Botamos así a maionesa, Que rico. xuntamos ben. Isto está boísimo, así pobrao. Atún, pataca, un pouquiño de ceboleta. Ves? Aí está. E agora collemos a pasta. Ahora vamos montar un canelón, Vamos vale, montar un directora? canelón. Aí vai o Vamos canelón. alá. Piches, tardamos pouco, Medio minuto en facer a maionesa. Así que, eso de comprala é unha parvada. Claro, porque o natural é moito máis rico, nada que ver. Ole, mira que Mira, o canelón. canelón agora. Enrollámoslo así. Agora, collemos unha bandexa de aquí. Esta bandexiña. E xa está así. E poñémolo así. Vou cortar a mitas porque me parece que queda mellor. Pues Son moi grandes. sí que é sofisticado, Oi, oxe. Oi, madre mía. Antes a reía e diñe pouco, Sí, Julio. Sí que é sofisticado, O teu prato, No, pois o teu fuches capaz de rellenar as conchas esas que che Sí, sí, compraste. sí, con chiclón y sete sapori. Se chama. Nome e apelidos. Aí vai, mira. Aí está. Mira como se ríe. A ver que di Xa se me Mercedes caeu. ahora, Cando prove. O mellor Mercedes... Sei que sei. Home, pois isto é mar de verán, sempre, Sí. O sabor está espectacular, É que eu non lle poden dar nada a probar antes, pero se chego a darlle a probar un pouquiño deste atún con esta pataca, Sí, ó. xa conquista cualquera. Vamos. Non tiñas feito, non? Por suposto. Non tiñas feito. Non o tiña feito, porque Porque a Xulio vida é así. foi moi listo, Xulio foi moi rápido, entende? Home, Moi a tope, Xulio. é moi fino. Sí. É listísimo. Listísimo, Xulio. Mira, estes están un pouco pegados, vou nos poñer pa aquí. Entón vamos a rellenar este, que Quer dicir- é pau que nos vai dar. Pero estás dicindo que estás pouco tempo a estar facendo 27 milillos de canelos? No, dixo a directora, fai canelós. O que me dicen, fago. Montache a factoría. Ya está. Montou a factoría do canelón. Dentro de pouco, industria. Vale, vai. Sí. Vamos deixar que o fagas con cariño e amor, vale? Xa está. Eu marcho con Mercedes. Eu vou fazer unha vinagreta e se acabou. Vamos con Mercedes, co público da Voltas co Prato. Veña. A ver. Aquí está Mercedes. Ai. Mercedes. Sí, teño unha fame xa, mira, Ten do fame? peso. Tens unha fame negra. Sí. Sí. É que non sei cal vai ser mellor, pero... Podo levar os dous para casa, non? Sí, pero déixeme un pouco do de Begoña. Sí. Bueno, porque- deixareche un pouco logo. Un pouquiño, Sí. porque así, mira, así vou á casa. Claro, Teño ali a moza. xa. Levolle isto e dígolle, Quedas da maravilla, dígolle, chaval. saiume. Nin que lao. Bueno, Ni que lao. se é por eso, deixo. Vale, perfecto, entón xa está. Pero un pouco, tampouco moito, No. Che, ti sabes o que fixo aí, Fixo un Queres montón. que tampouco non queres que se poña No, é que eu non quero, o sea, eu pola noite tamén gustame cear lixeiro. levía de niño. Sí. Eu tamén, as cousas Porque como non, son. as miñas digestións non son as mellores digestións da historia da humanidade. É Xa, verdade, é no, verdade. cada Entón, un ten os non seus me gusta problemas. cargar moito aí o estómago. Eche así. Bueno, vamos. que che parecen? A ver, Calquera das dúas teño unha pintaza. Sí. facemos unha votación co público. A ver Fai, que lle parece. a Vale, ver. vamos pedir que levante de la mão según vos guste máis un ou outro, vale?
Bueno, sin probar, pola vista, pola vista. Para axudarlle a Mercedes, porque... A ver, vamos a ver. De toda a vida se dixo que polos ollos tamén se come. Tamén é verdad. Entón, comed un pouco polos ollos, facedme este favor. Veña, vamos alá. Levantad a mão as que pensedes que está máis bo de Xulio Mato. Levantad a mão. Ui. Dixo unha... Que non sei o que tampouco. Dixo unha señora aquí, hombre. Hombre. A ver, quen pensa que vai estar máis bo de Begoña Vázquez? Levantad a mão. Ostras, Begoña. Uf. Mima, Andan aí, Begoña, vas peor que Uruguai no Mundial, Vas moi mal, Begoña. Peña, vamos con Begoña a ver como llevan a receita. Vamos para lá. Un aplauso para Mercedes, que está con nós na Voltas Compradas. Peña. Bueno, esto para cenar está perfecto. A mí está perfecto. Para merendar xa. Bego, a mí non me importa que a xente non te votar, eu voto-te. Sí, no, ten Xa. moi boa pinta, Eu voto-te. Mira, Moi boa pinta, Begoña. Claro, como votaron, ahora mira, como lle votaron a él, ahora moi boa pinta, Begoña. no, porque ten moi porque boa meteus pinta. antes comigo, entón... Ahora sí, Claro, ahora quere quedar ben, Ahora non? quere, O claro. cacao Ahora quere remendar, Claro, quere remendar o que Normal. fixo. Mal. Chaman ya malladora e A acapadora. malladora. A malladora. Capadora. É a malladora que me mallas a min. Eu a ti non te mallo. No, que va. Ala. Bueno, esta é a idea de Begoña Vázquez, así que pido un super aplauso para a maravillosa cociñeira dos Ríos, Begoña Vázquez, crack. Vamos con Jules. A ver, Bueno, vai. vamos ao forno. Vamos ao forno. Vamos ao forno. Abre aí o forno, por favor. Ahí. Sí, Bueno, a ver se bueno, pues mira, sí que gratiñou algo, sí, sí. Sí, mira que Joder. chuladita. Ostras. E agora temos aquí unhas pouquiñas, Enche moi boa pinta unha mestura tamén, de especias, un poquinho de queixo e perexil, botamos así por riba. Moi ben, Mira que ben ule, Sí, sí. Ule moi ben. E agora collemos con tino de non nos queimar os conchiglionis e tesapori. Joder, non lle... E vamos... Como lle meta a mau Xulio Mato, Aí está. Sin Bueno, ten problema. bastante boa pinta. Está ben, verdad, Bego? Bravo. Pudo ser peor. Pudo ser peor, di. E agora botamos outro chisquiño deste... Que De bueno. ervas, que leve ervas. Vamos a dar tamén Ervas. un super aplauso a Xulio Mato. Aí va. Vamos a probar. Veña, vamos a probar por aí. Á esquerda, xa sabes. Ai, a ver que lle parece a Mercedes Doroso todo o que estamos facendo aquí. Ten dúas receitas moi ricas, boas. Creo que lle van gustar. Estes dos teñen un cachón de a golpe de luns, así, a golpe de luns. Pois cando chego o viernes xa verás. Bo, a ver, non nos satura, vamos, non satura ninguén. No, o viernes non veño. Bueno, Ninguén. Non son capaz. Aí está dándolle Que temos aquí? xa Macarrón. Mercedes Doroso. Probando, non Pene- Voltas Compradas. pene rigate. E vos, cala un pouquiño, meu guapo. Perdón. Dille, claro, é que iso é... Manuela, que tal por Cerceda? Bien, bien. Que tempo temos? Bueno, ha nublado, un poquillo de vento, pero ben. Fai falta, Fai Sí, falta sí, que sudamos claro. moito. Choveu en Sillede o sábado? Que non está o día hoxe para ir ao Aquapar, ou si? No, creo que non. É que no Aquapar, cando fai rasca... Fai moito rasca, Cando rasca aí no Aquapar en Cerceda... Estar mollado é máis rasca. No, eu fui moitas veces ao Aquapar e cando fai rasca é... Tes pinta de aquapar. Manuela, veña, vamos coa pregunta de concurso por 50 euriños, compañeros, cando que irades arriba a pregunta. Sí, nervios, tensión. Cal destas pastas vai rinchida? 3 opcións. Espaguetis, tallarins ou canelóns. Canelóns. Resolvemos. Correcto, un aplauso. Moi ben, Manuela, moi ben. Parabéns polos 50 euriños, un bico grande. Gracias. Esta é a tua casa, vente cando queiras, vale? Chao, chao. Está cerquiña. graciñas. Hasta luego, chao, igualmente. chao. Chao, chao. E, mentras tanto, Mercedes Doroso aí bate que bate. Dalle que dalle, É sin batidora. É sin bate, sin vaso batedor. Está buenísimo o vaso Cuidado. batedor, É genial o do vaso batedor. É moi bo, Verdad, está moi bo. Bueno, parabéns aos cociñeiros polas dúas receitas. Parabéns a ti pola presentación. Moitas grazas. E agora imos... Presentaste o xono te trabucaste. Moi ben, non te trabucache casi nada. Porque estamos a lunes, Vas veña ben. descansado. Normalmente os lunes viñas Pero é escarallado. que non se lle o sábado. E hoxe fixen o mesmo que a ti. Parece que ten a eso xa. Hoxe fun da cama ao sofá, do sofá á cama, durante a mañá. Veña, vamos alá. Mercedes Doroso, despois de probar as dúas receitas e de lavar o seu padal con auga fresca da villa, quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Xulio.
Xulio Mato! Estou contento. Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade co telexornal Serán, perdón, vémonos mañán con máis receitas na Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Mua. Quieres mostaza ya, no lo puedes negar. Quieres mi concha ya. Quieres mi concha. Quieres mi concha. Quieres mi concha, sí.